Bueno, estamos aquí reunidos esta tarde para falar con Xan Rodiño, unha entrevista sobre o que aconteceu en Bolivia. Vamos a empezar a facer unhas preguntas. Ahora, que se sinte ao batir o récord de altura dun aberto de billarda en Bolivia? A verdade é que o que sintes é falta de oxígeno, en primeiro lugar. E despois que faz todos os movimentos algo máis despacio. Como ahora, non? Estás despaciño. Entende que Estás adaptando ainda. teño cos hematocritos máis do 50%, e despois de pasar lá un mes falo ao ritmo que falan os bolivianos. Sí. Estou vendo. Entón, espera que ainda non contestei a pregunta. Síntese que cada golpe que das na billarda é un golpe. Sí, eso é o que se sinte. A falta de oxígeno afecta tamén o cerebro, se te estás dando conta. Sí, Seguinte estamos pregunta. dando conta. Sí, vamos a ver. Hai un rumor que dice que o teu viaxe a Bolivia foi unha preparación para un futuro aberto en Pobra de Tribes, que organizaría Xosé Miguel con Faísca. Que é certo desto? A verdade é que cando falei con Solidaridade Internacional para ir co seu programa de vacacións solidarias, era unha excusa. Simplemente quería pasar alá un mes para adaptarme precisamente á altitude de Pobra de Tribes. E xa está. Vamos a ver. O da falta de oxígeno xo estamos comprobando, pero como afectaría a un planeador de élite? Como afectaría o oxígeno, a falta de oxígeno, para un posible aberto na altura? O sea, a madeira, afectaría a madeira, encollería, os golpes serían máis largos? Sí. Sí a todo eso. Pero sobre todo afecta ao cerebro humano e animal. Porque este aberto que celebramos a máis de 3.000 metros de altura, para que vos o saibades, o premio era unha llama. Ali intentamos que fora un xabarín, pero non houve maneira de encontrarlo. O máis parecido a un xabarín era unha llama, que é un animal que tamén ten 4 patas. Pero non se deixa amarrar tan facilmente como o xabarín. Entón, xa non me acordo da pregunta que me fixeches. É normal. Vamos a ver. Hai outro rumor que di que Pinto para a seguinte temporada solo vai preparar pratos vegetarianos, que dice que está ahora un boom, e dice eso. Que che parece? Home, a verdade é que despois de estar estudiando tantos anos na Escola Superior de Hostelería, non creo que estea capacitado para preparar platos vegetarianos. Pero, vindo de Xoán, coñecido por Pinto, calquera cousa se pode esperar. Non sei... Bueno, esa era a miña resposta, sí, xa. Bueno, pois penso que isto é todo. Habrá unha nova entrevista cando recuperes mellor o sea, a neurona afectalle moito a falta de oxígeno, é verdade. Entonces, cando estés en mellores condicións, habrá outra entrevista, se pode ser, que podrá ser. Podrá ser... Entón, se Pinto fai platos vegetarianos, eu penso que vai ter moito éxito. Eu penso que é mellor cortarse. Acabamos aquí a entrevista, non? Penso que é mellor ir a dormir, non? Sí, cortamos. Oxe, para que todos o vexades, este é o saúdo a Aymara. Ponte en pé, por favor. Así, solta a man, despois fais así.
Con carteira. E depois outra vez así. Ah. Ahora vamos a repetir dos seguidos, é como sabemos aí manos. Ah, Así, se ti, eu quieto. ti, unha, Mira. así, e Así. así. Veña, ahora. Así Sí, é como señor. hai manos. Sí, señor, moi ben. Ahora xa. Bueno, cortamos entonces aquí a entrevista para un futuro, outra futura entrevista máis adiante e deixámoslo aquí. Moitas gracias. Corta. Corta. Bueno, a verdad que Afecta. algo afecta así, non? Igual parece que estaba facendo así... A mí tamén me afecta que isto va a dar... Non, só por respirar, claro, o aire que Claro, estamos pasando eu. al día de teu, claro. Bueno, cuida algo de comer ahora aí. Ai... Bueno. Unha merendita, Ou botamos unha partidita antes? Vai sacando a merenda primeiro. Merenda primeiro. Te preparaste unha partidita aí e... Sí. Non? Pero que queres? Bocata... Comi... pechuga... Zorza... Eu zorza, Que mete Zorza. zorza. Vale. Tu chinchoviño tamén, que me pediches. Un viñito. E a tostada de moraña, que ainda non acabamos. Hostia, Entonces, bocata dixeches de zorza. de zorza. E que botamos a partidita... Que che dicir, empeza o sábado a primeira xornada de Liga do Sur, non? Sí. Pois facemos como antes de cada xornada, Poñemos a Diana e con quen... A quen lle facemos o... Mellor, A quen lle facemos o vudú? A Rubén Otero? Eu creo que Rubén está mellor, Está en forma? Sí. Entón... Xa viste no aberto da Dina, porque Chupi non leva moito tempo parado. Poñemos a Rubén. A Rubén Rubén, Otero? sí. Facemos yo... Non sei, Bueno, poñemos os dous, como queiras. Teño unhas alitas de polo aquí tamén. Bueno, non sei se pode con todo, pero veña, mete. Por lo poñemos os dous, que serán os meus favoritos e facemos yo... Tes a vela negra aí? Sí. Aí todo. Como fixemos daquela vez? Olha o parte meteorolóxico de Salvaterra, mirache, en internet. Ai, sí, A sí. velocidade do vento, todo o que teño que adaptar a pillarlas. Vai facer, estuve consultando a páxina da NASA e poñía como máximo que chega a 50 km por hora. 50 por hora. Sí. Ali fai remuiña, hai que ter cuidado con eso. Eu penso que máis importante poñía as velas negras a estes dous, Chupi e Rubén Otero, e ningún máis, porque Xosé Miguel non vale a pena nin poñerlle vela. Non. Pinto Creo e que están Pinto. dúas velas. Moi ben. Pinto non creo. Non, con Pinto non gastamos vela Non. tampouco. Non sei... Non. Tiago, E Tiago? O Tiago gañou menos de bueu. Non sei se vai haber que metelo tamén aí, Que pasa O que... que pasa que do mellor pode estar... Non sei se estará algo mal do estómago por os mexillóns, sei que tiña unha tosina, non sei que pasou aí. O que pasa que aquela vez que puxemos máis de 2 velas negras non funcionou, Que foi en Marín. Zorza, pollo... Aí... Bueno, eu penso máis importante.